Acabo de quitar da miña vermicomposteira o lixiviado. Vésome, encontrome con uns pequenos seres que é moi posible que os vaiades a encontrar vos tamén e quero vos explicar que é o que é. Estes pequeniños seres que ides a ver moitísimas veces, sobre todo en lixiviados de humos de lombriz, non son para nada malos, nin son unha plaga. Chámanse colémbulos, aínda que tamén se chaman pulgas de agua, pero, ollo, non de calquera agua, sino máis ben de aguas estancadas. Non son unha plaga, non lle van a atacar ás vosas miñocas, nin á vermicomposteira. Son bioindicadores de que hai unha boa vida microbiana no humus, no lixiviado. Se non houbera destes bichos, pois ao mellor é porque hai algo mal nesa vermicomposteira, porque son uns seres que se alimentan de microbios. Entonces, están aí porque hai unha boa actividade microbiana no lixiviado da vosa vermicomposteira. Eu non teño microscopio para vos enseñar, pero, bueno, teñen como se foran unhas perniñas parecidas aos dos saltamontes que lle permiten dar saltos. E a súa cutícula, digamos, a súa piel é hidrófuga, co cal é moi difícil que se mollen. Por iso sempre están na superficie. E se vos fijades, ídelos a ver dando saltos. Pero non son malos, para nada. Todo o contrario, son bioindicadores de que todo está ben. Que, por certo, no inverno, se non ides a plantar nada, non lle botedes a un terreno que non ten nada plantado, porque podedes sobrealimentar a vida bacteriana e facer un efecto contrario. Entón, cando quitedes o lixiviado no inverno, se non tendes nada a que botarlo, porque os árboles frutales que están agora, mira, como este, que está a dormir, non lle vale a pena tampouco botar nada, porque non o van a alimentar e podemos sobrecargar a terra de microorganismos que non necesitan. Entón, o mellor que podemos facer co lixiviado no inverno, se tendes moito, é botarlo á vermicomposteira. Aí sempre están ben, aí nunca hai bichos demais. E así, con este pequeno gesto, axudades a activar, a reactivar ou a potenciar a vida microbiana en unha vermicomposteira para que se descompoña máis, para que haber máis vidilla, para que se descompoña todo máis rápido e que todo vaya ben. Que recordade que a primavera está aí á volta da esquina e xa hai que empezar a quitar o compost para as nosas terras.